Porque sabedes que, bueno, que isto está moi adaptado á nova situación, non? A esta realidade que nos tocou. Ben, eu chamo Lara Doar, tocoume presentar esta segunda xornada, estas actividades complementarias da 23º Certame Internacional de Regueifas, do que Valadares sempre foi a vanguarda. E hoxe non imos ter regueifa, propiamente dita, pero si outras cousas que teñen que ver coa improvisación, coa oralidade, como talle teatro e coa poesía. Para colocar os letrados ata o ángulo que os leve, con a luz que non deslumbra, a pesar de se converter nas cores. Agora pirámide, agora pinga, a reflectir, a multiplicarse. Quídelle unha tira, un penedo, unha cousa desde que contemplar con la salida das súas vidas pasadas. Falar cos inconscientes, cando dele está pegado a unha masa viscosa que non sabe que é. Día tal do mes deste ano. Hora de tomarse está. Pode escribir. Ás veces é bo. Ás veces apenas vale, que non é pouco. Ía para fora, vai se ver mellor lento. A coxa do reino, sin explicar. Vai a quedar en corte, despois do aquel profesor, barba no hombre, que a carona, se a sol. Agora nestes xoves, ensala el solsticio perenne. Este amo a alguén, que ole a todo e a él. Repite, él sabe todo. Saborea os puntos suspensivos do bico grande. En Valadares vive alguna xente. E así. E así queda. Un puto facha que un puto mosquito. Dijo que se queres que te escriba o poema da Boa Pipa. Non che dijo que a fórmula do poema da Boa Pipa non vexo eu que vai a resultar ben, e que en serio que molaba máis cando escribías cousas como o poemario aquel, o poema do monte que día como persóns, que vale, que sí, que había de todo, pero polo menos tiña un asunto uns alicerces de xeitos, e non este puto Cristo que se o poema da Boa Pipa, que se os cocodrilos, que se os fetos fachas. Dijo, se queres que te escriba o poema da Boa Pipa. Non che dixo que era ben que arrancase o poema dunha puta vez e que o poema xa comeza a aparecer un destes parásitos da esquerda os que a forza da xis vai pola puta boca e que só hai unha merda peor que un facha e é un falso defensor do povo e que só hai unha cousa peor que un falso defensor do povo e un povo que defende a un falso defensor do povo e que ainda que nos tiveses moito problema en beber viño dos cráneos dos cadáveres deses putos traidores sempre que alguén pasa os cráneos excitadamente para que os putos miolos podes non chamar jase o viño outro conto é a poesía que che é un asunto. Turn off the light, marica, turn. As palabras non din tanto como os petardos. Outro título que me ofreceron para ese poemario que estaba contando antes era Mamotreto. O texto que fixen para ese título realmente non é un texto, é unha pregunta que o poeta, neste caso eu, fixen a miña parella durante o confinamento da primavera de 2020. Cariño, ti non crees que eu sería un bo cachalote? Acordades vos das noticias do confinamento? Que era como, cada noticia era como máis loca que a anterior, era como, parece que, maldito 2020, non pasa que non acaban de pasar cousas locas, pero non só no contenido hubo noticias locas, tamén na forma. Cando non había mascarillas, había noticias que dicían, hai mucha escaseza de mascarillas, moita escaseza, como pode haber moito de pouco? Como, que pasa aí? O fillo revirado non o queres. Pero o padrasto, se o fillo xa estaba, xa existía, ten un pouco de culpa, non? Realmente, de escoller o fillastro, non? Sígueseme por aí, non? Vale, se non me sigue, podo seguir, así que... O padrastro que non quere o seu fillastro é moito peor que o pai que non quere o seu fillo. O monstro de Ansteten non as ten todas consigo.
que todas as fillas que tivo coa filla. Algunha terá, non sexas pesimista. E preguntaste, que votarán as fillas de Friesel? E pensas que a sospeita xa se tiña que ter levantado con tremendo apelido. Chegas aos topes de consonantes, que se un F, un R, un T, un Z, que resulta que Z podes escribir con C ou con Z, e sería curioso referirse a Z con C, pero escribindo con Z ou ao revés. Por exemplo, Zócolo, escribes a primeira con Z e a segunda con C de Z, non con Z de Z. É un L, Friesel. Otto Gross, presente. Martín Kuhn, presente. Joseph Friesel, presente. Pasado e futuro. Joseph, estás feito un monstro. ¡Qué calor hay aquí! Si te deixas esta cadeira, guai, por favor. ¿Qué tal? ¿Qué tal la vida? A ver, ¿qué tal? A ver, ¿discutiste de esta vuestra familia? Sí, ¿no? Así, bravo ahí. ¿Sabes de mi hermano? Sí. Ven, sí. ¡Alcohol! ¡Alcohol! ¡Alcohol das mans! Pedro Sergio. Entón, bueno, agardamos que vos gusten as súas respiracións, intentades coitalas ben. Chámase Sergio, Pedro, Alfonso, Lucía, Hugo milímetros. chega tarde. Chega tarde, sempre chega tarde. Non? Un forte aplauso. Improvisación teatral. Nós somos 8 milímetros, un grupo que nos dedicamos a iso, entre varias cousas, tamén a beber. Si, facémoslo moi ben. Auga, 3 vasos ao día. Grandes. O que ides ver esta noite, esta tarde, son 3 xogos, máis ou menos, vale? Cual é alguna sorpresa. Que vos iremos explicando un pouco de que van ir antes de facer. Pero isto, como sempre, o mellor é velo, de non escoitar. Vale, o primeiro xogo desta tarde chamase Contrarreloxo. En que consiste o xogo do contrarreloxo? Nos imos facer unha improvisación que vai durar 2 minutos contados. Despois faremos esa mesma improvisación nun minuto. Imos facer nun minuto, o mesmo. Despois farémoslo en 30 segundos. No, sí. E farémoslo en 30 segundos e despois farémoslo tamén en 15 segundos. Creedes que non? Pois sí, ímolo facer. Acción! Ti lle vas a dar a prueba. Solo con acción. Acción vai a ser a tua palabra. Acción. Non vai falar, non son pago con trueques. Vale, mira. Entón, ti vas a escutar acción e vas a dar a prueba. Cando vaya un minuto, vas a dicir, un minuto! Vale? 2 minutos, vale? Vas ter que enrollar moito, así Moito, vale? Cando vai un minuto, cando quede un minuto, deses 2 minutos dirás, un minuto! Cando nos queden 30 segundos dirás, 30 segundos! Efectivamente. Sí. Vale, agora... A Manoli non nos pidas que xa No, non no. Vamos a ver, sheriff. Dime un lugar. Sheriff. Non está nesta cidade, señor Mike. Dígame un lugar, Mike. Texas. Cidade ou condado? É un estado. Esta é inteligente. Bueno, Texas. Moi ben. A xerifa, que di? A primeira. Outro lugar. Outro lugar. Non, era. Ti xa falaches só. Ti xa falaches. Outro lugar. Vigo. Ao lado de Texas. Cidade ou condado? Texas e Vigo. Ben. Temos eses 2 lugares, así que
nos vamos a apañar, Carlota vai no medio. Benvidas e benvidos a Radio 3, A emisora líder de cachitos musicales. Hoxe temos un tema despampanante, interpretado por 3 intérpretes nas que me atopo. Porque si, utilizo o meu programa para facerme autopublicidade. Teño un novo tema que ofrecer. Se chama Amanecer. Facelo por mamá, estamos en Naval. E a culpa te que ajudar? A mí non me fixo nada. E agora estou chorando. Estou chorando. Perdón, guitarra. Perdón, guitarra. Dixen perdón, guitarra. Xa está. Pois esta vai ser a cena de Navidad deste ano. Onde a miña familia? É un baixo con previsión de festa. bueno, pueblo. Que me confundí. Sempre presa, aí, Krokovica. Esta xente que teña sangre normal. Con todas e todos vos, Patricia Torres! Que viva a saúde e a cultura, me cago en tal. Que viva Valladares, joder. No momento en que me dixo mirámonos en Vigo, non sei moi ben que quiso dicir, afortunadamente non quiso mirar máis. Ben, eu supoño que xa escritaste no meu nome, non? No caso, si alguén non me coñece, pois presento, menda que se non vos importa, prefiro presentarme cun chiste destes de Se abre el telón, non sei se vos gustan. Se abre el telón e aparezo eu, e digo, hola, chámame Carlos Meixide, o meu nome é Carlos Meixide, Carlos Meixide, con todos vostedes, Carlos Meixide. Péchase o telón. Non sei se sabedes como se chama a película. Repetitivo. No. Extraño título. La cosa, no. Memento. Tamén me encantaba Curros. A quen non lle gustaba Curros Enríquez, non? Recordo de memoria moitísimos poemas de Curros. Panadeiro, panadeiro, a fariña é o primeiro. O butaneiro, butaneiro, non sei se está en trangalleiro. Ou, por exemplo, peixeiro, peixeiro, o congrio é moi rebuldeiro, non? Bueno, en fin, que sei moitísimos poemas de Curros, é unha pena que morrese nun momento dado e que non teñamos pois, os poemas do informático ou do falso autónomo ou de outras moitas profesións que quedaron un pouquiño faltas da poesía correspondente.
o número que me concedeu a gloria que me fora tan esquiva. É un número que podemos encaixar no xénero que a mí me gusta chamarlle memorismo. Non sei se sabedes en que consiste o memorismo. Non é que me vai a suicidar en directo. Memorí, non. É algo un pouco máis complexo. De todas maneiras, eu creo que para que entendades exactamente en que consiste o memorismo, o mellor é que vos ofreza o número emblemático que me converteu en toda unha eminencia deste xénero. É un número que, ademais, a mí me permitiu triunfar prácticamente por todo este país. É un número que, bueno, xa que é para min tan bonito pois poder actuar diante de todos vos, quero facer para todos vos como colofón deste fermoso espectáculo. Como digo, é un número que acaba de sonar un móvil. É un número que me fixo triunfar prácticamente en toda Galicia. Bueno, con este repaso xeográfico, antes de que marchedes, estou buscando a chuleta que non teño a cabeza de Carlos. Imos escuchar este acto, moitas grazas por virtes, moitas grazas a Carlos, que está sempre aí. Carlos Couto, non existe. A él por la risa. A Carlos e a Ramón, que foron os que fixeron posible que estivésemos aquí. Convido-vos a que volvades mañá ás 6:30 á 10ª mostra de improvisación que presentará Mani Braga que tamén realizará con Xai de Vergón. Teremos tamén o ravelista cántabro Miguel Cadallego e a romanceira realiceira Alba María.